Tras quedar eliminados en oitavos hai 4 anos e gañar o Mundial hai 12, é momento de que a selección Bilbao facer historia e os seus primeiros 45 minutos de Mundial son envidiables. No minuto 11 Dani Olmo marcaba o primeiro gol, 10 minutos despois Marco Asensio anotou o segundo e, no minuto 31, Ferran Torres marcou o terceiro de penalti. A segunda parte comezou cun 3-0 a favor dos noso. España continuou sendo a dominante e, no minuto 54, Ferran Torres marcaba o seu segundo gol no partido. Xa no minuto 75, Gavi poñía o 5-0 e convertíase no goleador da selección máis novo. Chegaba o minuto 90 e Carlos Soler marcaba o sexto gol do partido e da selección e, 2 minutos despois, Álvaro Morata poñía o 7-0 no marcador. Pola súa banda, Costa Rica non realizou ningún tiro. España é primeira de grupo grazas á diferencia de goles, seguida de Xapón que hoxe dou a sorpresa ao gañarlle a Alemaña 1-2. Xusto será Alemaña o seguinte rival dos españois.